mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Ti acordaste de meu tío 12 Cascabeles? Sí que me acordo. No seu leito de morte, doume o mapa cas marcas donde deixou fondeado o seu nevío o Teimudo. Ui, mira aquela cholana, pa. ¡A la abordaje! Isto que carallo é? É o Teimudo ou é a princesa del Pacífico? Somos piratas! ¡Barco a la vista! ¡Zafarrancho de combate! ¡Prepárense para o abordaje! O abordaje foi coser a cantar. Non tuvo huevos de opoñer resistencia. É que resistencia iba a poñer, se está morto. Morto non está, vou respirar. Vamos ver que lebra este melendrín aquí. ¡Oh! ¡Oh! ¡Ay, somos ricos! Ramiro, hai que poñer este borrecaudo antes de que desperte. Ao chegar a terra, escóndelo. Aurelio, dalle a volta a ver de que raza é. Carallo, debe de ser de raza loba, porque se trata de Paco Jones. E ese tamén sendo? Houve un tempo que foi o meu representante, cando estuve de líder en suicidio colectivo. Levou os millores, pero a codicia acabou con ele. Paco Jones, fui o meu manager, o que me decía que tenía que hablar en la lengua de Cervantes. A lengua de Cervantes era gallega. E as tripas tamén. O que pasa é que escribía en castellano. Sempre tades vos cos mismos contos chinos. Tierra a la vista! Alto! En que terra ignota taremos? Nunca tal sitio vi. Pois para estar nun sitio, primeiro que hai que facer é poñerlle un nome. Aurelio, que día ven sendo hoxe? 11 de setembro, señor, o día do meu cumpleaños. Ben, pois queda bautizada esta praia desde hoxe co nombre de Praia do 1 de setembro. Que son? Oh, onde estou? Que pasou? Es Paco Jones, atopámoste medio morto na chalana. Estás na praia do 1 de setembro. E o que pasou é que tes dúas opcións. Formar parte da nosa tripulación e outra, facer de comida para os peixes. Ti verás. Onde está o meu cofre? Cofre? Que cofre? Nós non vimos ningún cofre dun tesouro na chalana. Verdad que non vimos ningún cofre cun tesouro na chalana, chavales? No. Levaba ali todos os recordos máis gratos da miña carreira como produtor musical. O cinturón de Jimi Hendrix, os colares de Janis Joplin, o anel de Keith Richards, os pendentes da cantante da París de Noia. Pois tuvete suerte, porque non sei se verás que por aquí cerca vive un pulpo xigante. E seguramente foi ele o que che levou o tesouro. É menos mal que che levou o cofre, non te levou a ti. Mira que che digo, oxalá me levara a mí e deixar o meu tesouro para a posteridade. Estou acabado. Deixei-me ir por o mar abaixo para arrancar miña vida deste exceso que me levou á ruína e buscar o meu destino. E por fin o atopei. Sinto dicirche que o teu destino está invariablemente ligado a nós. Eres un botín de guerra e, polo tanto, estamos obligados a cuidarte. Pero mira pa mí,
Son a ruína do que foi un esplendoroso pasado. Y aún los arcos de sus ojos son dos bellos arcos derruidos. Pero vamos ao que importa. Considérate un ser afortunado, porque o teu tesouro está en boas mans. E, de feito, vai ser o teu trampolín para a tua integración na vida de Cormariñas, a tua definitiva morada. Cormariñas. Que pequeno é o mundo. Ser será pequeno, pero nós estamos perdidos. Perdidos non estamos. Estamos na praia de 1 de setembro. Ramiro, ¿dónde está o tesouro? En terreino, Enterrado en donde? na area. Nare. Para mariñeros, no. Oficial de guardia, preséntese inmediatamente ante o capitán. A sus órdenes, mi capitán. A ver, informe de novedades. Robinson atopou a viernes. Pero que carallo estás dicindo? Pinto, que vamos a estar españoleando aquí para sempre? Levamos semanas nesta isla desierta. O tesouro non dá aparecido. A non vexo eu co jefe de expedición faja algo por salir daqui. Queda bebida? Queda. Pois mentras haxe bebida hai esperanza. Pero tes razón. Algo me pasa. Non sei se esta isla desierta ou este sol que nos abrase. Oh, Ron, porque estás apampado de todo. E logo ti non notas nada raro. Home, ahora que o dis, noto que pos días que levamos que ainda quede bebida. Queda bebida porque hai menos xente. Eu non dixe nada porque si tocaba máis. Pero cada vez vai quedando menos. Colled as armas. Vinde a ver o que descubrín. Quieto todo o mundo. Quen manda aquí? Colled as armas e vamos ver o que descubriu Paco. Apareceu o tesouro. Non, pero penso que sei onde están os demais. Atopei unhas pegadas na area. Pois vamos ver esas pegadas. Que calquera tonto sabe que un rastro na area é o máis fácil de seguir. Vamos, chavales. Mira, as pegadas. Dixen salir a esas árboles. Quietos todos aí. Ese pinar ten toda a pinta de ser a morada dos encantos. Pois a última vez que vin a Ramiro estaba facendo de sí ali. Dios. Meu pobre Ramiro. Foi boa persona, millor mariñeiro, pero sobre todo que foi un bo vixí. Dios lo teña na gloria. Pois pasoulles igual aos outros. Mentras permanezamos todos xuntos non temos nada que temer. En realidad non son hostiles cos grupos. Que o problema é se paseas de noite pola praia. Porque te poden levar para onde viven os mortos. Ai, Jesús, Dios mío, arnajado xe o demo. E que imos a facer? Necesitamos chegar a aquel outeiro para saber onde estamos. Pero o único camiño é atravesando ese maldito pinar. Temos que mandar unha expedición. Aurelio, vaite cajando leches para aquel outeiro. E non teñas medo que de Dios encantos non fan nada. A sus órdenes, mi capitán. Levaré bebida para a expedición. Non van levar bebida ninguna, porque así tes máis ansia de volver. Veña desfilando. Sabedes o que vos digo? Que pasaron 2 horas e este chaval non ven, Pois como moito, queda unha hora de luz. Propoño ir os tres xuntos. Así se nos colle a noite, imos acompañados e os encantos non nos fan nada. Propoño. Ti non propós nada. Para propoñer xa está o capitán. Así que propoño que marchemos porque se está acabando a bebida. Veña. Vamos.
cantas tes medo, carallo. Como que medo? Canto porque estou nervioso. E un nervioso son moi peligroso. Medo. E os enfermedade nunca tuven. Que carallo fui eso? Por las barbas de 1000 ballenas. Seas vivo ou seas morto, sal que te trunzo a medio. Foi a pola dun arcarito. Tranquilo. Pinto! Xa sei onde están os outros! Ai, non mo dijas. Descuartizados, desmembrados. Serán masas informes de carne. No! A tal hora están bebendo un barril de rona de Raimundo! Burro do carallo! Como que ne de Raimundo? Para mariñeiros nós. Estamos apañados. Díxolle un feixe de erva a outro. O feixe de erva pasa o inverno no cabanote e non ten máis preocupación. Pero nós imos para o cabanote. Non comemos, Cobe. Iso ainda non é nada. O peor é se non bebemos. Pois sí, como non espabilemos. Este ano non imos beber máis que a bebida que podamos roubar a noite de fin de ano. E as dos velorios. Este ano promete. Os dous irmáns Petronio están cun pé aquí e con outro ali. Eses son gemelos e fixeron as cousas sempre xuntos. Pódese contar como un velorio. Seguro que morran ao compás. Pois sería boa pena. Porque cos cartos que teñen pagaban os velorios todos do pueblo. Home, tería ben que morreran cunha distancia de 1 ou 2 semanas. Máis que nada porque non nos iba a dar tempo a beber aquel mueble bar que teñen nunha noite. É menudo un mueble bar. Solo de pensalo, xa dá gana de matar a un para ir facendo boca. Ese non é o noso traballo. Eso fai no Dios cando quere. Pero ti non eras ateo. E ainda o son, Cobi. Pero eso a él non lle importa. Todos os que morren no mundo, morren porque el quere. E a xente ainda o adora. Eu non son tan penoco, Pois na rúa de Recosto Longo están a punto de caramelo. 6 vellas de 90 anos e 2 vellos de 60. Vellos de 60? Pero ti en que mundo vives? 60 xa casi os temos nós. É o único que temos de vello, Cobi. É a auga do pozo que non a tocamos desde tempo de noso tartarabó. O meu tartaravó tampouco bebía ajo, Sin insultar que eu a ti non te insultei. Calculo que este inverno teremos sobre uns 20 velorios. Pois non nos chega. Mire, Coviñas, que ahora en que ainda morre máis xente, a nós cada vez fai nos falta máis adobo. Isto é lei de vida. Pero neste negocio é mellor traballar en equipo que de un en un. Hai alguén no sanatorio? O neno da Catusa operouse de apendicitis. Eso non conta, home. Algún viajuno? Cero. Pois esta semana estamos apañados, Díxolle un percebo a outro. A non ser, A non ser que? A non ser que Ramiro, que dixo que tiña algo de tos, se lle pode complicar. E xa se sabe cos que son de salud frágil, porque aquel tontería poden espichar. Eu de pequeno casi morro porque mollei os pés. Mira ti que tontería. Pero eu son forte, amigo. Ti máis que forte eres duro, como a que sale polo billote cando comes chocolate. Pero tío, máis o teu trauma xa me tendes fartos. Despídete de Ramiro, que esta arreglo eu. Que Ramiriño, como vai esa tos? Mellor, mellor. Xa estou curado. Pero tuve que gastar a bebida toda en facer ponches con ovos. E agora, hasta o mes que ven, que cobra pensión, non podo repoñer. Pagarás unha copiña, non? Sí. Cando as ranas críen pelo. Que? Está nas últimas. Nas últimas estamos nós. A Ramiro quedelle un mes polo menos. É duro,
Duro? Ao contrario, non ten nin un duro nin un peso. E iso é precisamente o que lle vai facer durar un mes máis. Para mariñeiros, non. Que? Pinto? Sácateme de diante. Menudo mercenario t'has feito. Estás de monejillo aos teus anos. Pero xa vexo que che é máis rentable a sociedade co cura que comigo. Son negocios diferentes, Pinto. Contigo é material, a co cura espiritual. Espírito de lucro é o que tendes vos. Pero xa che aviso que noutra como na bendición da chalana a mí non me colles, E agora estamos co da campana que xoga 15 millas. Espero que colabores. Si, hei de colaborar. Heime de poñer a 15 millas, e xa vos digo se se oi. É que fan falta cartos. E a campana hai que pedir a Morón de la Frontera. Morrón é o que tendes vos. Xa tendes as iglesias todas do mundo, con eses demonios de altavoces, e todos ca mesma música. É o que quere o mundo. Un idioma, unha moneda, unha religión e unha música. Un idioma, o latín, unha moneda, o dólar, unha religión, a católica, e unha música, esa dos altavoces. Mais ou menos, pero sí. Xa vexo, Cobi, que apostas a cabalo ganador, carallo. Pois comigo non contes. Eu son dos indios, dos irmandiños, dos republicanos. Eu son dos que perden as guerras, pero ganan as batallas. Ainda teño principios. Final estuveron todos eses, pero xa vexo que a túa listeza non dá pa máis. E vos sodes máis listos, logo. Non tendes nin idea de negocios. Pois se o Vaticano non o sabe, a ver quen. Os outros. Calquera das outras religións monoteístas é máis negociante que vos. Mira, os musulmáns teñen o petróleo todo. E os xudíos os diamantes. Ti no meu sitio que facerías? Que facería? Collía as campanas todas do mundo e fundías. Total, xa tendes ese nos altavoces. Jova. Porque supoño que a empresa que fai os altavoces algunha relación ha de ter con vos, non? Eu eso non o sei. Ni nos importa, Cobi. Pois as campanas eu fundías nunha empresa propia montada por caso, que ben se pode comprar en Polonia, que ten enchufe co Vaticano, ou aquí aproveitando a crisis en España. Pois sí que tes razón. Hasta non podía valer. Total, po que fa. Por aí vas ben, por aí vas ben. E ainda podían comprar os altos fornos de Bilbao. Será por material para fundir. Os judíos e os musulmáns non teñen campanas. Nin as teñen, nin as queren. Mira o que fixo Almanzor ca berengala da Catedral de Santiago. E que fixo? Que fixo? Fundiu-as. E fixo flechas, e con esas flechas matou os cristianos na batalla de Cazorla. Jova. Pero iso xa está perdonado. Agora temos que facerlle ver que estaban algo equivocados. Pero non somos nós os que estamos confundidos. Se quitamos as campanas, facemos como eles. O bronce. Nós quitamos o bronce. Despois podeslle pedir que amplifiquen as campanas e podes escutar tranquilamente a 16, e 20 ou a 30 millas, Vou chamar a cura e imos empezar. És ben listo, che. É que son gallego de pura cepa, Cobi. E dillo ao señor cura que a partir de ahora na sociedade somos 3. E o reparto, xa sabes, toca o 33 con 33%. Non creo que haxa problema. O número 3 e o 33 sonche números moi católicos. Pois sí. E se ves que duda, dille que ainda teño outro negocio mellor. Pero iso é posible. E cal é? Fume, Cobi. Vender todos os botafumeiros que son maiormente de plata e montar unha empresa que faga o fumo de botafumeiros para vender en spray, pero sin CO2, nin contaminación, nin gases efectos invernadero. Os filigreses, sprays pequeniños. Joder, menudo negocio. E na Catedral de Santiago, que? Eu creo que para a misa das 12 que había de chegar ben un spray tamaño bombona de acetileno. Para mariñeiros, nós. Cobi, cada vez que penso na nosa profesión, máis orgulloso estou de ser mariñeiro. E para máis indicación, matrero.
Isto é un arte, ó. É ser matrero sen ir ao mar, máis arte ainda. Andar as nasas no mundo exige sacrificio e profesionalidade. Ti imaginas os policías andando as nasas? A ver a todas as unidades. Buscamos nasas sospechosas, cambio. Aquí agente 35. Tenemos un 318. Está intentando destrozar una propiedad privada. Quere romper la NASA, cambio. Unha centola. Tenga cuidado. Aplíquele la lei antivandalismo. Intentaré inmovilizarlo. Pero tenemos también un 363 y se dan a la fuga. Un 363. Camaróns. Intente detenerlos. Atráncale algo en el punto de fuga. Imposible. Repito, imposible. Estoy siendo retenido contra mi voluntad. Dios mío, un secuestro. Identifica al secuestrador. É un pulpo. Os máximo 27 veces. ¿Acaso estás loco? Asuntos internos luego nos echaría el guante. El puerto está lleno de cámaras. Sería acusado de violencia policial y de tortura. Pois non me vexo, non. Nin ti, nin eu, nin eles. E logo se foren militares. Aquí lobo grilla manda gato negro, cambio. Aquí, pantera negra. Te recibo, can de palleiro, pero con interferencia, Roger. Nuestras comunicaciones están siendo interferidas por satélites espías. Cambie usted a código 16, cambio. Aquí, pantera negra. Corto comunicación y paso a código 16. Cambio corto. A sus órdenes, mi teniente. No he podido establecer comunicación con el cuartel general. Sin las coordenadas necesarias, será imposible localizar nuestras boyas. Póngase firme. ¿Pero qué se cree? Démelo todo por triplicado y con los nombres de los responsables bien clarito. Esta es una guerra, no un crucero por el Caribe. Sargento, prepara un pelotón de fusilamiento. El amanecer está cerca. Manda carallo. Pois menos mal, porque xa sabese quen iban fusilar, non? Pois mira que se fosen dous políticos. Mire usted, eu creo que usted como patrón do barco non vale. E por eso mismo, eu voume sentar aquí e esperar que usted levante o aparello. Aquí o que sucede, señor Pinto, é que o seu partido o único que fai é adoptar a postura do derrotista. E non aporta un plan específico para o levantamento do aparello. Asumo, señor Coviñas. O seu goberno é ineficaz. Falta dunha estrutura que lle dé sentido é absurdo. En nombre de toda a tripulación, pídolle que abandone o seu cargo e deixe paso a xente máis competente que sabe o que ten que facer antes de que o barco vaia ás pedras. É que hai que facer, señor Pinto? Porque sería bo de que estuvera tanto como o mínimo de que estamos enganchados. E a marea sube. E en pouco tempo imos a pique. Ah, sáfate, Marín, que eu xa me sei fin. Que hai que facer moitas cousas. Pero se eu lles deixara, sabería tanto como a min. E se vai o barco a pique? Usted está co aparello. E iría pa fonda can de él. Pero eu estou libre. E flotería. E despois, quen vai ser o patrón? Pero a chalana, é os que esperan polo peixe. Sepa usted que teño amigos para fazer 20 chalanas. E os que esperan, han de esperar igual que non lle quede outra. A min que máis me dá o peixe que como a xente. O caso é que dependen sempre de min. Imos de ir para o mar antes de que outros se poñan no noso. Mas hoxe está boa noite, compañeiro, amigo, irmán. Para mariñeiros, nós. Imos de ir. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Propoño. Ti non propós nada. Para propoñer, joder. Para propoñer, joder, en vez de para propoñer. Pois eu propoño. Veña, vai. Ou escocen.
Pois non me beso, non. Non me beso con a policía, non, está ben. A morte asusta para mariñeiros. Aquí agente 35, agente 35. Tenemos un 318. Está intentando... Que nos leve o mar pra longe viaxar. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para... Aquí lobo gris, ya manda gato podre. Cambio. Gato negro. Para mariñeiros nós.